Achégase o bo tempo e con el a posta a punto das embarcacións náuticas. Este ano hibernaron preto de 70 barcos na nova instalación da Poutada para protexelas das inclemencias meteorolóxicas do inverno. O verán está volta da esquina e despois de case 5 meses de ano o sector náutico comeza a facer balance deste primeiro tramo do 2025. Polo de agora non hai grandes cifras, xa que o mal tempo que protagonizou o inverno non deu moito pé a que a xente se animara a mercar novas embarcacións. A nivel de ventas, nada extraordinario, me refiero a que non vamos en un ano máis, non é un ano especialmente bo, nin especialmente malo. É dicir, quizás a xente se está decantando máis por tema de barco de ocasión que por barco novo. Os barcos novos, que a inflación que hubo estos anos subiron os precios algo, estáse notando un pouquiño, pero vamos, un ano normal. Sen embargo, foi un ano con novidades para eles no que despuntaron no ámbito dos servizos grazas a unha nova incorporación de instalacións. Collemos aquí na Puebla do Caramiñal, claro, eso nos está dando moito traballo. Este ano invernamos ao pé de 70 embarcacións xa, temos capacidade para 100 e pico, e bueno, eso che dá unha cantidad de traballo, lógicamente, que agora se concentran, cando empeza a vir o bo tempo a xente chama, entonces vaise concentrando todo e hai que atendelo, hai que atendelo. Servizo que xa prestaban con anterioridade, pero que deu un paso máis grazas á incorporación da nova nave. Guardacartería, invernaje, chamanos a xente a final do verán, solemos chamar, recollemos os barcos, lavámolos, endulzámolos, revisámolos, de cara a que a próxima temporada estén a punto, pois se hai que facerlle algún traballo, pois se lle pasa presupuestos aos clientes e o que decidan facer, pois durante o inverno aproveitamos para ir facendo e despois pois se preparan xa a partir normalmente da Semana Santa en diante para que os disfruten no verán. Agora contan cun espazo máis amplo grazas á colaboración de diferentes entidades como Portos de Galicia. Nos ofreceron tiñan a nave esta da antigua fábrica de Escurís que estaba en estado, empezaba xa a presentar un deterioro importante e bueno, aí que axuda tamén da Consellería de Pesca a través do programa GALP, pois solicitamos unha axuda e bueno, acometemos a obra, como foi unha obra importante que fixemos e que nos está dando pois agora a posibilidade de ter toda esta clientela nova. No referente ás ventas, agarda que coa chegada do bo tempo comeza a incrementarse a demanda entre os amantes destas embarcacións. É a época sobre todo estas pequenas embarcacións que se compran sin tanta previsión, sin tanta planificación, é o momento de vender. A xente cando se acorda, cando sabe o bo tempo, cando se acorda destas cousas. Antes, pois, sempre hai a excepción, non? Sempre hai unha persona que fai con tempo de cara dun ano para outro, pero, bueno, hai normalmente bastante improvisación. Dende a pandemia, coa inflación, estes barcos de recreo incrementaron o seu valor entre un 5 e un 10% anual. Ademais, tamén se viron afectadas materias primas e man de obra. Sen embargo, Pérez apunta que hai opcións para todos os públicos. Nós tamén, para contrastar un pouquiño eso, para non perder esta clientela, que é a nosa clientela, que é xente que se inicia no mundo, pois tamén agora incorporamos unha gama nova de embarcacións, que é algo moi novedoso, faloche a nivel mundial incluso. Son uns barquiños fabricados en polietileno rotomoldeado, que é un produto moi industrializado, é dicir, non ten a mano de obra que ten o poliéster, por exemplo. Son barcos que son feitos por unha máquina, e o único que hai é que instalar unha serie de rajes e tal, teñen moi poquinha mano de obra. E son uns barquiños que están chulísimos, estos veñen concretamente de Estonia, son fabricados en Estonia, e son barcos moi chulos que teñen uns precios super competitivos. Unha forma de responder ao incremento que están a rexistrar os produtos náuticos. No referente ao tipo de embarcacións máis demandadas, nos últimos tempos están a solicitarse máis. O fueraborda evolucionou moito nestes últimos anos, apostaron moitos fabricantes por este tipo de motores, son moi sencillos a nivel de mantenimento, presentan uns consumos moi baixos e a nivel de fiabilidade, pois tamén, é dicir, a tendencia vai polo mercado, vai por aí, vai todo polo fueraborda. Nós
Como concesionario de Yamaha temos un produto que, vamos, para min é do mellor que hai no mercado. Apunta que é un produto custoso, pero que dá resultados polo que a xente o pide.